Un ano máis tamén, o ano pasado pois tuvemos a oportunidade de que da mão de Sustinea pois que tamén uns mozos e mozas do Carballiño puderan facer as prácticas no exterior e volveu outra vez outro ano co mesmo destino, a Irlanda. Antes comentábame Pablo, pois a verdade é que foi un éxito en canto a que os rapaces que foron na anterior edición, uns quedaron a traballar ali e outros xa, según chegaron, gracias a esa formación e a esa experiencia, pois xa se meteron de cheo no mercado laboral. A verdade é que foi moi valorado positivamente por parte destes usuarios. Este ano pois volvemos a ter esa oportunidade, polo tanto, dentro do Concello de Carballiño que si queremos dar a coñecer que os rapaces e rapazas da vila van poder optar a poder participar neste programa. Se escolleron foi algunhas entidades intermediarias, que neste caso a de Ourense somos Sustinea, para posibilitar a mozos e a mozas que fagan prácticas formativas en algún destino europeo. Nós neste caso escollimos Irlanda. Que lles facilita isto? Pois o proxecto o que vai a facer é unha información previa antes da saída, estableceremos un novo currículum, información sobre que se van a topar, as empresas onde van a facer as prácticas, etc. E unha vez que teñamos as persoas seleccionadas, van a estar 4 meses en Cork. Teñen todos os gastos incluídos, tanto de desplazamento, como viaxe, como aloxamento. Requisitos son para mozos e mozas empadronados no Concello de Carballiño, dende hai máis de 12 meses, é un dos requisitos que establece a Xunta de Galicia, teñen que levar máis de 12 meses empadronados nun Concello rural, entón neste caso teñen que estar máis de 12 meses empadronados no Concello de Carballiño e estar inscritos no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil.